Bueno, eu supoño que traedes a carteira ben chea de cartos, vindes felices. Home, a ver, os cartos non che dan a felicidade, pero te calman os nervos, bastante. No, pero para eso está o psiquiatra. Depende. Para eso está o psiquiatra. Depende. Non, porque estás... A ver, si ti tes unha base económica, non? Te chega unha multa, por exemplo. Sí. Non é que estés contento, ben, unha multa, pero, bueno, non é unha cousa que che vaya... Pois, 200 euros de multa, pois xa está, se paga. A receta do taller, por exemplo, dun Sí. coche. Pois estás... Gustoume da receta. A ninguén lle No, a mí gusta gustoume pagar. da A ninguén lle gusta base. pagar. Que eso Pero tes dunha unha base. Que tes, Un non, colchón, que non un estás colchón. vivindo Sí, sí. día a día, que un golpe deste tipo, pois fastidiate o mes e o ano, mellor. Entón, eu che digo que non che dá felicidade o diñeiro, pois sí que te calma moitos nervos, estás moito máis tranquilos ante moitas situacións Lo que pasa es que yo creo Sí, Luis. que el dinero lo que no te da nunca es la felicidad solo. Es decir, se ha visto muchísimas historias de gente que tiene muchísimo dinero y son unos desgraciados. Entonces yo creo que este es un buen complemento para la Cantos felicidad. desgraciados hai aquí que pero teñen no cartos? solo. Tamén é certo que non todo o mundo vale para ter cartos, Non todo o mundo. Ese é outro debate. Mira, Lorena, Eu dinos. penso que hai moitos millonarios emocionalmente arruinados. Eso debe ser Eu- que como nós non somos A millonarios, mí, pois se me das os cartos, eu estou emocionalmente perfecto. No, quero decir, Feliz, non eres teño feliz, ti ningún con cartos. problema. Pero porque Con tú eres cartos eres feliz, feliz. Pablo. No, tú eres por feliz eso, de pero base xa y con eso es un cartiños máis extra. feliz todavía, o sea, non ¿Sabes? tendría ningún Eso es un problema. extra. Yo creo que el dinero tienes que llevarte bien con él, pero eso no significa tener mucho, sino saber cómo tienes que manejar ese dinero. Sí, a Porque mí al ese final que- te puede dar muchísimos problemas, puede romper tu familia con las herencias, Sí. puede crearte Uy, muchos eso es verdad, Deixemos a Vamos falar. eso es verdad. Mira, Pero que eso problemático. Sí, deixade un pouco para o debate final e para dentro dun anaquiño. Vale. Porque hoxe, ademais, vai vos a gustar o experto que temos. Ai, Vai vos a eso sí. gustar ou a ver como toreades, tamén vos digo, Tamén vos digo, porque claro, eu teño medo dese momento. Pero vostedes tamén o coñecen na casa, Ora, imos a decir, para calmar as augas, que é unha eminencia neste mundo da economía. Fíjate que é catedrático en ciencia política e é o único catedrático que é capaz de explicar a decadencia do Sí. Occidente cheo de comunistas. Vaya, que nos vai a axudar, en principio vai nos axudar a ser feliz con cartos ou sen eles, que é a gran misión de hoxe. Preparadevos, A quen? Preparadevos vos tamén, eso será despois, aguardade aí. Dio, Quen é? dio, Digo eu. dio, sí, sí. Ten medo a decilo, Ai, ten medo. Dios mío. Axudádeme a decilo. Eu poñome aquí con eles, vente. A ver. Hoxe vai a vir desperto Miguel Anxo Bastos. Ai, mi madre.